Ola, hoxe vou vos contar un pouco sobre as meigas e tamén vos vou explicar a diferencia entre meigas e bruxas. Eu son unha das meigas que aparecen nos libros Meigas de Lupo. Bueno, a ver, en realidad non o son, pero imaginade que sí que son, vale? A ver, comencemos. Hai tres grupos de meigas, que son as tradicionais, ao que pertencen Amable e Antío. As conservadoras, que son Vieito e Beatriz. E depois tamén as modernas, que son Alessandra e Ana. Tamén hai unha bruxa chamada Penélope. Todas as meigas conhecían ben os beneficios, mas os velenos das plantas. Facían beberaxes, apócemas, medicamentos, e xunto aos curandeiros eran unha peza clave para a dura vida nos castros. Algunhas podían adivinar o futuro, mentres que outras poucas podían voar e aparecerse. Podían botar mal de ollo e facer dano, pero eso solo era se o precisaban. A diferencia entre meigas e bruxas é que, aínda que as bruxas podían facer todo o dito anteriormente, nunca captaban co diaño. Eso era propio das bruxas. Bueno, esto foi todo. Hasta a próxima.